Tiven a oportunidade de traballar con Xela Arias no ano 88, cando Xerais ofreceume a posibilidade de facer a traducción ao galego da novela de Roald Dahl As bruxas. A idea era traballar con ela, de xeito que eu facía a traducción do inglés ao galego e Xela era encargada de darlle a forma máis literaria á miña traducción. Xela sempre buscaba a palabra, a expresión mellor para cada uno dos contextos. En algún momento no que non tiñamos moi claro o termo que utilizar, eu explicáballe máis ou menos noutras palabras o que o autor quería decir e Xela rapidamente atopaba sempre a expresión, o termo adecuado. Houbo momentos de que pasamos moitas risas, porque cando tiñamos que traducir unha das personaxes que é o da gran bruxa que fala cun acento estranxeiro, tivemos aí que estar argallando a maneira de expresar ou de demostrar ese acento estranxeiro no galego. E aí pois facíamos un pouco como teatro para ver como soaba, entón a verdade é que era bastante divertido. Foi un traballo, a verdade, que moi agradable. Vou ler un anaquiño do libro, unha parte na que a gran bruxa fala. «Estou almorzando esta mañá», berrou a gran bruxa, «e estou mirrando pola ventá á praia. E que vecho? Pregúntovos, que vecho? Vecho unha paisaxe repelente. Vecho centos milleiros de repugnantes nenos chogando na area. Cuítame as ganas de comer. Por que non os liquidastes?» ouveou. «Por que non liquidastes a todos eses fedorrentos e nochentos nenos?»